Begoña Camaño era unha muller viguesa, activa e comprometida, como nos gustan aquí en Chapela. Muller sol cargada de ideas para transformar o mundo en clave feminista e en clave igualitaria. E tamén cunha capacidade especial para transmitir e tamén para contaxiar esas arelas de transformación social. Estaba convencida de que se a nosa sociedade é consecuencia desas historias mitolóxicas, rompendo e reconstruindo as historias mitolóxicas, podemos camiñar cara a unha sociedade máis xusta, onde a muller sexa protagonista ou coprotagonista. E en Circe, o Prazer do Azul, o que visita é a Odisea de Homero, onde se dilúe un héroe Ulises para cobrar protagonismo, unha relación sorprendente de sororidade entre Penélope e Circe. Ambas, a raíña de Ítaca e a deusa da illa Ea, son as que van a aparecer no mural que imos inaugurar hoxe. Miña amiga, miña señora, non quero ser eu quen semente dúbidas que atenten contra a vosa actual felicidade. Se cadra tedes razón, e a excepción non é só unha quimera, senón unha realidade factível, mais non para min. Nada quero ter eu que ver con esas paixóns enfebrecidas que tantas desgrazas ocasionan a cambio da fuxidía a ilusión da felicidade. Tal vez sexa posible, como semella a vos está a acontecer, que o amor se presente como un milagre. Porén, para min trátase tan solo dunha miraxe, dunha trampa temible da que prefiro manterme afastada. Non dúbido, miña amiga ben amada, que o Ulises que chegou a vos sexa un home ben diferente ao que xa hai moitos anos abandou Ítaca. Non podo eu sospeitar da vosa intelixencia e sagacidade, polo que entendo que a mudanza nel foi real, e o rei de Ítaca é agora un ser merecente de tan divinal afecto e do caudal inmenso da vosa paixón. Mais non temades que por iso de veño eu cobizosa da vosa ledicia, nin ansíe o seu retorno para comprobar se de certo tamén eu podería amalo. Nada máis lonxe do meu desexo que me enlear por amoríos, aínda que fose con quen teño por rei e esposo lexítimo. Hai ben de tempo que renunciei ao amor. Crédeme, miña amiga, miña nobre señora, envéxovos por infindas razóns, mas non é amor de Ulises unha delas. Acho que me perdería a mí mesma se eu fose quen do amar coa mesma intensidade que sei honralo. Arredade, pois, de vos calquera coita ou reparo que por min poña fin a felicidade que agora sentides. Pola contra, entre as cousas que eu lle deberei agradecer a Ulises está a de ser el o causante desta relación de amizade que entre nós se está creando e que me trae tan luminosa serenidade nestes tempos incertos e escuros. Entenderíades xa, miña nobre amiga, que non son eu unha muller desesosa do pronto retorno do marido. Ao contrario, a súa ausencia devolveu a paz ás miñas noites. E, se por algún motivo desexo eu a súa volta, é tan só para poder tirar de min tanta responsabilidade que me atafega. Reinar non me cobiza, mas tampouco me acordan demasía. O único que eu ansío é que sexa chegado o tempo en que poda virar as costas a todas estas preocupacións e responsabilidades, para me perder na miña propia soidade e permitirme a min mesma mergullar nas miñas propias divagacións e pensamentos. Soñar tamén un xeito de andar camiños, miña señora, sobre todo para aquelas as que a aventura de navegar nos está aínda vedada. Miña prezada amiga, miña señora, tedes dereito a me considerar cobarde e apoucada, mais se debo novola comigo no voso xuizo. Nada habería de me ferir máis que decepcionarvos. Non permitades que esta diferenza ao redor do amor nos afaste e, sobre todo, non me privedes das vosas cartas, xa que só é a través das vosas palabras que consigo albiscar a existencia dun outro mundo onde nacer muller non sexa unha condena. Sodes esperanza, por iso que vos vi con as mans e nos peiños e que mesmo me atrevo a coller cos miñas as vosas para vos suplicar que non me deixedes soa sen o voso paxaro. Ao cal o único que teño que reprochar é que non sexa máis veloz, xa que moi longa se me fai a espera entre carta e carta. Despídome xa, nobre deusa, ben querida señora e amigo. Son a máis humilde das vosas pupilas e a máis necesitada das vosas letras e consellos. Eu pídovos, gustaríame,
que os acheguedes á figura de Begoña. Non só os seus libros, sino tamén a todo o que foi nese compromiso seu, constante e permanente con todas as causas xustas para ela, e que andedes pola rúa, por favor, cos ollos e as orellas moi ben abertos. Desexo vos a todas e a todos que medredes así, con espírito crítico, que recoñezades a vosa voz é importante e que se escoite a vosa voz. Gracias. No fío do mar hai historias, palabras que veñen do sal. Penélope tece, destece, Circe ama temporal. Entre naus e mareas, ela agarda con temor, e un paxaro ventureiro trae o eco dunha voz. E un paxaro ventureiro